Bos días. Logo desa defensa argumentada e apaixonada de Teresa Moure pola lingua e pola internacionalización da lingua, eu vou falar da historia medieval común entre Galicia e Portugal. É dicir, agora estamos tratando de contribuir a ese intercambio económico e proxección internacional que está levando a cabo a Rede Galega de Empresas, e eu vou explicarvos a profundidade histórica que ten esa relación, neste caso, de historia compartida entre Galicia e Portugal na época medieval, que é donde realmente tivo a maior incidencia no que chamamos esa historia común galego-portuguesa. Agradecer a Manuel Vázquez, digamos, un bello amigo, e a Rede Galega de Empresas a invitación e os parabéns por esta iniciativa que xunta cultura e empresa, Galicia e Portugal, e globalización na que nós temos que estar aí levando a iniciativa no mundo, non? O concepto histórico de nación que vou a aplicar aprendín dos fundadores do marxismo. Hai 35, 34 anos fixemos un libro esquecido, por desgracia, que se chama Dende Galicia Marx, un libro colectivo onde eu traballei sobre o concepto, sobre a base material e histórica da nación en Marx e Engels, e aprendín dúas cousas. Unha, que o concepto de nación se aplica a todas as épocas históricas, e outra, que a nación ten unha base material, e iso é o que explica a súa longa duración. Para o período no que eu vou traballar, a Europa occidente medieval, a Europa medieval, o factor global explicativo máis importante é o factor sociocultural, mellor dito, sociolingüístico. É dicir, onde a base e a superestrutura, por falar en terminoloxía marxista clásica, están xuntos, porque a cultura e concretamente a lingua como o xeito de comunicarse ás sociedades é un factor socioeconómico esencial. Socioeconómico esencial, non ese factor cultural ou político superestructural que está por riba do factor xeográfico, económico e social. Non. A nación non se entende históricamente se non se explica ao mesmo tempo a evolución social e a evolución cultural que ten o seu cumio na formación dun idioma. Non quer decir que o factor político e ideolóxico non teña importancia, o ten, pero máis na corta e na media duración. Estamos falando aquí dunha nación secular e dunhas relacións no noroeste peninsular milenarias. Despois vai falar Felipe Senés sobre as relacións que comenzan na prehistoria entre o norte de Portugal e a Galicia actual. Pero creo que o factor clave é un factor material cultural que é o elemento sociolingüístico que está detrás de ese milagre do nacemento dunha nación, non? En fin, na idade non é un caso específico aquí no noroeste peninsular, é que na idade media europea, dende o interior da sociedade civil, se forman nacionalidades históricas, a maior parte delas chegan hasta o día de hoxe. Na época medieval, esa formación da sociedade civil na súa parte socioeconómica e na súa parte lingüístico-cultural atravesa os poderes señoriais. O feudalismo fragmenta o poder político despois da época dos imperios, non solamente do Imperio Romano, sino tamén do Imperio Carolingio. Se fragmenta políticamente a sociedade na Europa occidental e se crean, a partir de ese momento, unha multiplicidade de estados e coroas, non? E esas nacionalidades históricas en formación atravesan toda esa estrutura política. É dicir, se crean independentemente do movimento que eu creo
que é máis epidérmico da formación de estados que se amplían, que se reducen, que se escinden, etc. Hai un movimento de base social e cultural que xenera ese fenómeno histórico que son as nacionalidades en Europa e concretamente no noso caso no noroeste peninsular a nacionalidade galego-portuguesa. É dicir, mentras os estados son provisorios e os seus status e o territorio que abranguen e as fusións e as absorcións e todo eso, por debaixo hai un fenómeno de moita máis importancia que está doblemente vinculado ao mundo da sociedade e da economía dun lado e da lingua e da cultura polo outro. Cando Teresa reivindicaba pois a importancia histórica da nosa lingua, diríamos que eso se pode falar no resto da Península Ibérica e no resto de Europa pois con todo o mesmo peso e con o mesmo argumento, non? A importancia das nacionalidades que podía chamar nacionalidades lingüísticas que se forman e adquiren incluso pois unha dimensión política, unha dimensión socioeconómica ao longo da Idade Media. É dicir, as linguas romances que xorden a partir do latín, tamén de outras linguas, pero concretamente no noso ámbito cultural do latín, son síntoma, causa e consecuencia dos novos feitos nacionais que teñen lugar durante os séculos, que no sentido amplio son 10 séculos da Idade Media Europea. Como se concreta eso na Península Ibérica? Se forman 4 nacionalidades sociolingüísticas entre o século V e o século XV, que teñen o seu momento de madurez na plena Idade Media. De estas 4 nacionalidades sociolingüísticas, estas 4 teñen o factor común de que non pertencen a un só Estado, con unha excepción da que falaremos, senón que se desenvolven pertencendo a máis de un Estado. E iso pode ser porque cambian de formación política dunha maneira sucesiva ou que é o máis común que pertencen a varios estados simultaneamente. Por exemplo, no caso galego-portugués, pois a partir do século XII, pois a nacionalidade depende en términos políticos do Estado de Castela e do Estado de Portugal. E antes deso, pois o reino de Galicia pois dependía dun solo Estado que despois dos suevos pois sería a coroa de Asturias, logo León, logo Castela. Por lo tanto, a nacionalidade galego-portuguesa na Idade Media depende de 2 estados. A vasca de 3, Navarra, Castela e Francia. A catalana de 2, Aragón e Francia. E a excepción é Castela, donde ao longo da súa historia nace como nacionalidade aproximadamente un pouco despois da nacionalidade galego-portuguesa e como lingua romance o castelán pois ten unha historia moi paralela ao galego-portugués e o catalán, etc. Pero sempre foi un Estado único, militarizado. E sempre contivo o Estado castelán daquela maneira moi feble dúas identidades nacionais, que é Galicia, unha parte de Galicia e unha parte do País Vasco. A nacionalidade de Castela é coa súa propia lingua específica, como as restantes as que fixen referencia, se fai hexemónica na plena Idade Media. Primeiro, por un motivo histórico, é dicir, que Castela está ubicada no centro da Península Ibérica e esa circunstancia xa se dera na época en que o Estado visigodo absorbe o reino suevo e se convirte en un Estado peninsular,
beneficiándose estratégicamente de ocupar, digamos, a centralidade na península europea. Eso axuda a entender tamén porque, ao final, o Estado moderno peninsular pois se crea a partir da hegemonía de Castela, non? Claro, o momento fundamental da hegemonía da nacionalidade castelá na península ibérica é a chamada Reconquista, é dicir, unha guerra intermitente que dura 8 séculos en que os reinos cristianos do norte van ocupando militarmente cara ao sur toda a península ibérica e reducindo al Andalus, é dicir, a España musulmana, pois a un mínimo. O último reducto foi o reino de Granada, tomado en 1492 polos reis católicos. É dicir, que o motivo principal da hegemonía do castelán na península ibérica e polo menos na maior parte da península ibérica e de Castela, da coroa de Castela como o factor principal para o que sería logo o Estado moderno é militar, non? É dicir, a súa capacidade militar e, digamos, e territorial para ocupar a maior parte da península ibérica a través do proceso da chamada Reconquista. E esa superioridade militar viña fundamentalmente do uso da cabalería, non? Que ademais deso, ao final da revolta irmandiña tamén nos prexudicou porque o exército anti-irmandiño que o arcebispo Fonseca formou na zona en Castela, en Salamanca, pois tiña viu con un grupo moi numeroso de cabaleiros que permitiu vencer ao exército irmandiño dirixido por Pedro Osorio nas cercanías de Santiago de Compostela, nun lugar que aínda non está localizado, que se chamaba Valmalige. É dicir, sempre a superioridade militar, non tanto, desde logo, a superioridade lingüística e cultural, onde, como todos sabemos, incluso na monarquía de Castela se dependía moito da creatividade da cultura galega durante a época pleno medieval. Polo tanto, a nacionalidade medieval galego-portuguesa, despois da absorción do reino suevo por parte do Estado visigodo, se queda sin Estado único, sin Estado propio. E outra característica é que se vai desenvolvendo históricamente o galego-portugués, en que, eso aprendín no Brasil ao longo dos séculos a través de 3 dialectos, como alguén leín que planteaban alá en Brasil, que é o galego, o portugués de Portugal e o portugués de Brasil. Lle comentaba a Teresa algo que ela xa coñecía, porque é moi común, non? De que en algunha estancia académica miña en Brasil te atopas pois un taxista pois na recepción do hotel que tú lle falas galegos, eles che falan en brasileiro e que che comentan que ben fala usted o portugués, non? Falando un galego, en fin, normativo, en todo caso galego que aprendín nuestra radio de Vigo na miña infancia, non? Entón, que quer decir? Que se forma unha nacionalidade na época medieval galego-portuguesa entre o século V e o século XV, decía, feito historiográfico que as historiografías oficiais nin en España nin en Portugal recoñecen. No mellor dos casos o recoñecen parcialmente. En moitos máis casos dos que nos gustaría, a historiografía española e portuguesa non recoñece, por exemplo, a española non recoñece a relación histórica de Galicia con Portugal. Ni siquiera, ás veces, recoñece a existencia dunha historiografía galega específica, menos que esa historia galega que temos en común con Portugal. E a historiografía portuguesa tamén hai que decir que está dividida, non? Hai un sector
que recoñece, o sea, as súas orixes galegas, é un sector que nin fala de Galicia, que para falar, digamos, da época medieval e non digamos da época prehistórica, en vez de falar da Galiza, falan do noroeste peninsular. Polo tanto, hai moito traballo que facer tamén historiográficamente para reivindicar a nacionalidade común galego-portuguesa que se orixina na época medieval e que ten diferentes avatares posteriormente, non? Creo que podemos falar de 3 fases de formación e evolución da nacionalidade galego-portuguesa na época medieval, a alta, a plena e a baixa Idade Media. Na alta Idade Media, entre o século V e XII, pois dáse un proceso no noroeste peninsular que ten precedentes prehistóricos, como falará Felipe Senén, e que é moi fácil de explicar. Nun territorio, no noroeste peninsular, Roma, que era moi sensible ás diferencias locais, crea a provincia de Galaecia, que non só abranguía Galicia e o norte de Portugal, sino boa parte do noroeste, do norte, incluso chegando abondo cara abaixo no sur pola parte occidental, ¿no? Entonces, esa Galicia, acordémonos, estaba dividida na época do Imperio en 3 conventos, como 3 provincias, digamos, que é o convento bracarense, capital Braga, convento lucense, capital Lugo, o convento lucense equivale á Galicia actual, e o convento asturiciense, que era Asturias León, con capital en Astorga. Entón, tiñamos herdado da época romana unha provincia Galaecia con 3 conventos. Logo, no ano 411, coa invasión sueva, se crea o primeiro estado xermánico, de orixe xermánica na Europa occidental, que é o Reino Suevo de Galaecia, que logo deriva a partir do século V, digamos, o nome de Galicia cara ao nome de Galicia, pasando por Galiza, Galicia, en fin, por diferentes nomes. Todo o Reino Suevo moitas veces aparece así, Reino Suevorum, pero tamén Reino Suevo de Galicia, que, por certo, a capital estaba en Braga. É dicir, era o Reino Suevo de Galicia, como antes Galicia, ocupaba a Galicia, norte de Portugal, a parte, digamos, de Asturias e parte de León, pero a capital estaba en Braga. É dicir, a parte máis importante, o centro da Galicia medieval, do reino medieval de Galicia, nas súas orixes, está no norte de Portugal. Dependíamos do norte de Portugal hasta a escisión do condado portucalense e a creación do reino de Portugal. A mediados do século VI, xa o dixe, o estado visigodo absorbe o reino suevo de Galicia, que mantén a súa identidade na época visigoda e ao longo de toda a época medieval. No século IX e X, o latín vulgar xenera o galego oral. En 1140 o condado portucalense, que era o condado máis sureño do reino suevo de Galicia, dá lugar ao reino propio de Portugal, separado de Castela e separado naturalmente do que era o norte do reino suevo de Galicia, da Galicia lucense. Por lo tanto, esta Galicia lucense, que queda reducido, que foi o reino suevo de Galicia, pois queda coa súa propia identidade, pero pertencendo políticamente primeiro a Coroa de Asturias, logo a Coroa de León, a Coroa de Castela. Por eso vos digo que a evolución posterior da nacionalidade galego-portuguesa pois aparece políticamente fragmentada, porque a parte norte, a Galicia actual, o reino, a parte lucense, o antigo reino suevo, pertence a Castela,
o sur pois creará un reino propio que é o reino de Portugal. Sempre sin perder de vista que o proceso nacional vai de baixo, é dicir, que unha sociedade diferenciada crea unha lingua diferenciada. E iso non se ve afectado ou se ve afectado escasamente polo movimento da política dos estados e das coroas, polo menos si o vemos cunha perspectiva histórica amplia, non de corta duración. Nos séculos XII e XIII pois son, do punto de vista socioeconómico, a Idade Media plena, a época do feudalismo pleno, e prodúcese o tránsito do galego oral ao galego escrito. Entón, esa transformación do galego oral ao galego escrito supón o momento pleno da nacionalidade galego-portuguesa. Insisto, dividida en dous estados, pero que, aínda pertencendo a estados diferentes, durante o século XII e o XIII, o galego dá ese salto histórico de ser unha simple fala a ser unha lingua de administración, de cultura, tremendamente importante, independentemente dos estados aos que pertenecera, pois, o norte e o sur do que fora a Galicia sueva. O galego portugués despraza o latín da escrita, proceso paralelo ao norte e ao sur do río Miño, independentemente da pertencia política a coroas diferentes, insisto unha e outra vez. Onde se dá os primeiros pasos de tránsito da fala á escrita é na administración señorial, tanto eclesiástica como laica, pero sobre todo eclesiástica. O papel da Igrexa foi moi importante. Xa na historia compostelana se fala da nosa lingua galega, que estaba escrita en latín no século XII. Pero é moi importante ver como na documentación, sobre todo en mosteiros, que se conserva máis, pero tamén en catedrais e etc., se ve que o pacto feudal, o novo tipo de sociedade de señores e vasalos, exixe para funcionar unha lingua común, é dicir, que é eso que anteriormente existía, esa diglosia que existía, que o latín é a lingua de cultura e que o resto da sociedade fala un latín vulgar que evoluciona en romance, etc. Eso ao feudalismo non lle chegaba. Necesitaba para escribir os foros e para ter unha relación cos seus vasalos, os señores necesitaban unha mesma lingua, non solamente desde o punto de vista da fala, da comunicación oral, sino desde o punto de vista da comunicación escrita. Iso é un motivo importante socioeconómico para que a administración se convertira do latín señorial, do latín a lingua romance. Pasou igual no mundo das cidades, na administración urbana e na administración real, con unha diferencia moi importante. En Portugal, o galego portugués pasa a ser a lingua administrativa da monarquía e, sin embargo, en Castela se produce unha situación, un desfase, non? Así como o castelán é a lingua evolucionara despois do galego, non? Desde o punto de vista administrativo e cultural, pero do punto de vista administrativo, na época medieval, na coroa de Castela, se escribe todo en castelán. Sin embargo, do punto de vista literario, na época de Alfonso X, no século XIII, está enormemente claro de que o galego é a lingua de uso cultural, literario, tanto en poesía cantada, prosa, na corte de Alfonsina, é dicir, na corte de Castela. Sabedes que eso de ser unha nacionalidade con dous estados quer decir que se empeza a diferenciar no caso das cortes reais de alguna maneira, porque na corte de Portugal se falaba galego-portugués e as crónicas están en galego-portugués. Sin embargo, na corte de Castela, sobre todo na época de Alfonso X, se escribía en castelán
pero se facía literatura en galego, incluso pois das 7 partidas hai unha versión galega que se conserva, polo menos parcialmente, pero claro, a versión original é en castelán. É dicir, que xa no século XIII, pois xa se produce esa diferenciación, pero aínda podemos decir que compartimos unha nacionalidade sociolingüística, tanto o Reino de Galicia, que incorporado á Coroa de Castela, e o Reino de Portugal como coroa propia e diferenciada, e ás veces en pugna, incluso militar, coa Coroa de Castela. Por tanto, unha lingua nacional, unha nacionalidade galego-portuguesa, 2 estados. Eso non sería posible na época moderna contemporánea, pero sí, bueno, menos no Couto Mixto, non? Pero sí na época medieval, porque en un traballo meu sobre a fronteira en Galicia e Portugal demostro, creo, de que a fronteira entre Galicia e Portugal no Río Miño na época medieval unha fronteira aberta, pero é que non é fácil de argumentar, porque a fronteira medieval en xeral é unha fronteira aberta simplemente porque os estados feudais eran extraordinariamente débiles e donde a maior parte das atribucións que consideramos propias dun estado estaba distribuída nos diferentes feudos. Por lo tanto, ao rei lle quedaba moi poucas atribucións para facerse valer e tamén para facer valer as súas fronteiras políticas, non? Por lo tanto, era como unha ponte na que pasaba a agua dun lado para outra desa ponte. No meu traballo demostro a fronteira entre Galicia e Portugal no final da Idade Media, de que no económico e social a fronteira non existía, do río Miño, non existía. Hai señoríos do norte de Portugal que tiñan señores, terras e vasalos no sur e ao revés. Que tiñan no norte, na Galicia lucense, e ao revés. É dicir, eu que sei, a Igrexa de Tui e tamén a Casa de Soutomaior, por exemplo, tiña terras e vasallos no norte de Portugal. Por lo tanto, non valía a fronteira política para o funcionamento das estruturas feudais e menos para o funcionamento do comercio, que era libre entre as dúas partes do que fora antigamente o Reino Suevo, independentemente de que a Galicia do Norte pertencera a Castela e a Galicia do Sur se independizara como Reino de Portugal. Obviamente, no terreno cultural é onde esa falta de fronteira está máis claro, porque nese tempo, nos séculos XII e XIII, cando se forma unha nacionalidade galego-portuguesa no ámbito da cultura, con literatura propia, etc. Por lo tanto, solamente quedaba reducida, digamos, esa fronteira aos perímetros políticos do rei de Portugal e do rei de Castela no que toca a fronteira xeográfica entre ambas realidades. Insisto que os estados non podían impoñer fronteira porque eran débiles e, polo tanto, nos aproveitamos, ou se aproveitou a sociedade civil en toda a Europa medieval para xenerar realidades moito máis duradeiras como son as nacionalidades históricas de orixe medieval. Ben, nos séculos XIV e XV se dá unha opción histórica que non funcionou, que é a reversabilidade política. É dicir, que xa que compartíamos unha nacionalidade no ámbito socioeconómico e cultural, puderamos compartir un só Estado. En vez de pertenecer a nacionalidade galego-portuguesa a 2 Estados, propiamente portugués e Galicia, que pertenecía ao Estado de Castela, compartir un mesmo rei. Non unha realidade como no Couto Mixto de 2 reis, que pode metafóricamente ampliarse a todo o que é
a relación de Galicia e Portugal durante toda a época medieval, un pouco paradoxal. Como vedes, pertenecíamos a reis diferentes, pero funcionábamos como unha nación pola vía dunha nacionalidade compartida. Bueno, houve dúas oportunidades perdidas para que a Galicia do Norte e a Galicia do Sur, o norte de Portugal, pertenecéramos a unha mesma realidade, dependéramos dunha mesma realidade monárquica, e as dúas teñen que ver, esas dúas oportunidades perdidas, con dúas guerras de sucesión pola coroa de Castela que houve, unha no século XIV e outra no século XV. No século XIV foi a chamada Guerra Trastámara entre 1366 e 1369, onde a maioría de Galicia, é dicir, os castros, a súa nobreza das cidades, era partidaria de que o próximo rei de Castela fora Pedro I de Portugal, que estaba casado con Juana la Beltraneja, unha filla bastarda de Enrique IV de Castilla. Galicia perdeu esa batalla, o bando portugués en Galicia, que era mayoritaria, perdeu esa batalla, e gañou Enrique II de Trastámara, non? O cual supuso, pois, bueno, continuar con esa vía política, esa fronteira política que nos separaba a Galicia do Norte e a Galicia do Sur. Volveuse a dar de novo, por eso que as realidades de tipo nacional son moi tercas e é moi difícil facelas retroceder. O bando portugués se formou de novo na Guerra de Sucesión de 1475-1479 entre Alfonso de Portugal, perdón, aquí está casado con Juana la Beltraneja, fixe unha referencia a Juana la Beltraneja equivocada, porque a sucesión de Enrique IV se deu na Guerra de Sucesión do século XV, non do século XIV. Perdón, Alfonso V de Portugal, casado con Juana la Beltraneja, pois se apoia en Galicia nun bando portugués que non era mayoritario no século XV, claro, quero dicir que a identidade compartida vai perdendo forza, e un século despois da Guerra Trastámara, pois nos atopamos que dirixe o bando portugués aquí Pedro Madruga e contra Isabel de Castela, é dicir, outra vez un rei portugués pugnando con unha reina de Castela, en este caso Isabel a Católica, pola coroa portuguesa. Perdón, pola coroa de Castela. Perdimos de novo, de maneira que Galicia queda definitivamente no ámbito da coroa de Castela, e Portugal sigue o seu camiño como Estado independiente. Si houbera gañado a monarquía portuguesa, ben no século XIV, ben no século XV, estas guerras peninsulares pola coroa de Castela, moi probablemente a lingua franca na península, que logo foi o castelán, sería o galego portugués. É dicir, o reino de Portugal seguiría, o rei de Portugal seguiría escribindo non solamente poesía, sino tamén toda a documentación administrativa en galego, pero xa sería o rei de Portugal e Castela, non? É dicir, a unificación que se deu cara a un Estado moderno na Península Ibérica, que se deu entre a coroa de Aragón e a coroa de Castela, se houbera dado pois entre a coroa de Portugal e a coroa de Castela, que obviamente absorberían a coroa de Portugal. Non se deu así. E, bueno, e as enemistades, fracasados o bando de unificación con Portugal pola vía do control da coroa de Castela nos séculos XIV e XV, pois as enemistades na fronteira do río Miño medraron, non? Eu poño como exemplo no cerco de Sobroso na Guerra de Sucesión entre Pedro Madruga e o arzobispo Fonseca, que defendía os intereses de Isabel a Católica en Galicia. Pois houve unha batalla para tomar o castelo de Sobroso, e os portugueses de Pedro Madruga lle dicían aos galegos a isto: ladrones gallegos, páparos, torrezneiros, están no Vasco da Ponte. O sea, o insulto que demostra que
que a nacionalidade galego-portuguesa no ámbito da sociedade civil se divides e ademais logo esas inimizades pois que xa non teñen retorno e se consolidan co Estado moderno na parte de Castela, pois o reino unificado de Castela e Aragón dos reis católicos, e tamén se pecha o Estado portugués e a fronteira pois se consolida, é dicir, o que era unha fronteira aberta na época medieval, na época moderna unha fronteira pechada con aduanas, en fin, e incluso policialmente pechada, non? E aí se acaba un pouco a nacionalidade galego-portuguesa que creamos ao norte e ao sur do río Miño durante os séculos medievais e onde xa pois o galego-portugués pois en Galicia evoluciona digamos con préstamos do castelán que se fixo hexemónico e Portugal pois se desenvolve un pouco de maneira ao seu xeito, de maneira diferente, con maior influencia hasta incluso do árabe unha vez que a reconquista chega ata o Algarve, non? En fin, a nacionalidade galego-portuguesa desaparece na época no final da Idade Media, pero sempre queda un rescoldo. Na Idade Moderna, en 1581, por unha maniobra sucesoria, se crea a monarquía hispánica e Felipe II, rei de España naquel momento, é ao mesmo tempo rei de Portugal. Houve unha loita pola independencia de Portugal e en 1640, no que se chama a Guerra da Restauración, pois Portugal consigue a súa independencia do Reino de España. Pero, nese momento, xa non había bando portugués en Galicia. Galicia xa estaba plenamente integrada no Estado español. A identidade galega seguiu desenvolvéndose, como ben sabemos, ata o día de hoxe, resurde co resurdimento a mediados do século XIX, pero xa de costas a Portugal, cando hasta o final da Idade Media aquí sempre foi unha opción volver a reunificarse con Portugal, inda que esa opción finalmente era que o rei de Portugal se fixera coa coroa de Castela. Logo ven a Unión Europea na época máis recente, a fronteira volve a abrirse, se crea no ano 2008 a Eurorrexión, aproveitémola, volvemos a esa facilidade de intercambio, de relación, e é unha ocasión histórica no século XXI excepcional para recuperar, digamos, eso que foi da nacionalidade medieval galego-portuguesa cando éramos un. Por lo tanto, que é todo o vosso esforzo económico sen día de intercambio con Portugal ten unha base histórica moi importante e unhas posibilidades novas coa pertenencia de Portugal e de Galicia a outra proceso tamén de identidade que non vai demasiado ben, pero que está aí de todas as maneiras, que é a Europa dos povos, non? Mais nada, viva Galicia, viva Portugal. Bueno, vamos pasar rapidamente á segunda conferencia porque logo temos que xa pasar